xogaban os bolos, facíanse uns bolos, chamaban xogo de billar. Facíanse uns bolos así, así de largo aproximadamente, e tiña, puñías unha docena de bolos, e un lastrón moi grande, así como de un metro ou de máis, ou de... Según fora, encontraran a pedra. E entón, con esas bolas, marcaban as distancias, e o que máis llenaba era o que ganaba, e o que non llenaba, collaba menos, era o que perdía. Pero ese era un xogo que estaba moito en boga daquela todo o tempo. Xogábase posiblemente en 20 ou 40 sitios, en Río Torto, que despois chegou a ir a outras parroquias, chegaron a xogarse nas 6 parroquias de Río Torto. E despois estendeuse a Ponte Nova e o Ayuntamiento de Ponte Nova, todo ese billar. Pero naceu todo en Río Torto. Os nenos pequenos, era visualmente, que xogaban eran os maiores. Os mozos, sí. Ali tiñan, e as mozas viñan ali, e des que se xogaba, armaban o baile. Des que xogaban o que lhes parecía, era cando tiñan os bailes, porque había gaiteiros que tocaban a gaita moi ben e outros a caixa. E era a diversión que había naquel entonces. Porque o camiño ali no sitio do... era un camiño bon e moi, moi preparado, moi amplio. Era un... E tiña unhos vallados, unha forma para que non marcharan os bolos máis por aquel sitio. E ali se xogaban cartos, se xogaban o que podían. Ali se divertían os mozos, que viñan da parroca toda, eh? Que despois armou outro xogo cerca dun barco que se chama O Mazo, que un domingo tocaba ali a dous pueblos ou tres, de Soutelo, de Baixo Soutelo de Riba das Leivas. Outro domingo tocaba o resto de Ferreira Vella, porque está dividida a parroquia en dous barrios. Ou sea, sí, dous barrios, que é debido ao río que ven de do Mazo da Fraga e todo eso. Os nenos, pois a raíña e a outro xogo que non me acordo agora, pero a raíña, a peona, ese xogo, esa raíña, eran unhas tablas que facían, que estaban enumeradas, pero que as facían os vellos, os técnicos antes. Estaban enumeradas e era parecido como se fora, como lle vou dicir, parecía só ajedrez, eh? Estaban enumeradas, entón os nenos tiñan unhas fórmulas para o que ganaba, tiñan unhas fórmulas de números das tablas e o que perdía tiña outros. E os nenos xogaban máis por distracción e por aprender, porque cartos non tiñan. Claro. Pero e despois veu o xogo das peonas, que había un carpintero que facía as peonas como queria. A peona era un aparatín redondinho así, así desta largura. Entón, tiña un ferro na punta. E a peona, había unha trenza, como se fora un... unha trenza, pero larga e moi fuerte, como se fora un cáñamo. E envolvían todo o rededor da peona. Entón, tiraban e a peona andaba un pedazo, pero andaba moito, eh? Mira que a collían e puñan na mão e andaba na mão ainda. Cando... É que aquilo divertíase a xente moito.